A acción artística Amor de Helen Bertels cuestionou en voz alta a orixe do patriarcado. A artista interactuou co público presente na Praza da Peregrina preguntándolles, entre outras cuestións, por que nos teñen tanto medo as mulleres. De onde son a violencia? A peza de Helen Bertels forma parte do seu proxecto Agasállame ca túa vida, no que retrata a mulleres cas que comparte conversas ou parte do seu día a día, e no que busca respostas sobre as esencias e misterios femininos. A de hoxe foi especialmente concebida para o programa Mulleres en Acción Violencia Cero e centrouse no pánico e nos medos producidos polas violencias machistas. Antes da actuación, Carmela Silva lembrou as 54 mulleres asasinadas neste ano e os 57 nenos e nenas que quedaron orfos. Na súa intervención insistiu na necesidade de loitar contra esta lacra os 365 días do ano. Creemos que esta loita é unha loita de 365 días o ano. Nos gustaría que non houbera máis mulleres en acción violencia cero, porque eso significaría que tiñan rematado as violencias, as múltiples violencias que sufrimos polo simple feito de ser mulleres. Pero mentras eso non aconteza, o noso berro vai a ser día a día e ano a ano, porque é a causa máis xusta que existe. Pola súa banda, o alcalde de Pontevedra destacou a importancia de recuperar os espazos públicos para a igualdade e a liberdade. O espacio, cando recuperamos para todos, recuperámoslo especificamente para os máis débiles, non? E para evitar que a sociedade sea injusta, non? E que se produzcan delitos tamén, non? E nos espacios públicos, non? Que é o espacio onde realmente se fai a cohesión social, onde nos relacionamos. E debe ser un espacio igualitario, xusto, solidario, non agresivo, agradable e amigable, non? Mulleres en Acción Violencia Cero percorrerá 25 concellos da provincia con outras tantas accións artísticas de diferentes disciplinas, como a pintura, a música, a danza, o teatro, a poesía, o grafiti ou a performance. Este programa xa leva máis de 60 accións ás costas, 60 accións que nos fixeron sentir, que nos fixeron reflexionar en espazos públicos de toda a provincia, da man de artistas referencia, non somente no eido galego, senón no eido nacional. Nas 4 edicións que leva este programa teñen participado máis de 100 artistas.